Galicia máis Portugal, unha canción que calamora Galiza, máis fala rusa que está portugués. Hai moitas cousas que nos unen, moitas máis das que nos separan. Entre elas están as fogueiras, as de San Juan, máis as de San Pedro. Máis desas de San Pedro son das que imos falar. En Pobo do Barcín, que ando chego 28 ou 29 de xuño, os veciños todos saen a rúa. E que o que fan? Fan. Botanse a bailar, comen sardiñas, fan fogueiras, confiten entre sí nas rusgas e tamén crean tronos. Pois haberá que ir por menos unha vez na vida a Pobo do Barcín para ver que iso da creación dos tronos. Porque o que é nas rusgas, temos os aquí, os veciños de Pobo do Barcín. Con todos vos, rusgas de Pobo do Barcín.